Moi boa tardiña a todo o público presente neste emblemático teatro A Fundación da cidade de Vigo, aínda recoñecible na memoria de todas e de todos vostedes como a Teatro García Barbón. Tamén un agarimoso saúdo para aquelas persoas que nos seguen en streaming na páxina web do Consello ou nas súas redes sociais e para aquelas que o fan desde a segunda canle da Televisión de Galicia. No nome da presidenta do Consello da Cultura, doulles a benvida ao xa tradicional Concerto das Letras, no seu número 13, na véspera do Día Grande da nosa lingua, o Día das Letras Galegas. Nesta ocasión, a Real Academia Galega vai homenaxear a persoa que imaxinou e impulsou a creación deste particular día, don Francisco Fernández del Riego, auténtico emprendedor, que dirían hoxe algúns, laborioso tecedor de redes heteroxéneas onde implicou a Galicia interior coa exterior e a Galicia de xeracións pasadas coa mocidade máis comprometida co país, coa lingua e coa cultura. A celebración deste Día das Letras Galegas ten un dos seus sólidos puntos de referencia xeográfica na populosa, dinámica, fermosa cidade de Vigo, onde don Paco encontrou refuxio para recompoñer a súa vida. Unha prometedora carreira no eido profesional, cultural e político, truncada pola guerra e o terror dunha posguerra que emudeceu e enviou ao exilio exterior ou interior as mellores voces da sociedade galega das primeiras décadas do século XX. Na cidade de Vigo puido comezar de novo, rexurdir, implicándose na reconstrución cultural do país, sendo o artífice de proxectos tan importantes como a Editorial Galaxia ou a Fundación Penzol. Partindo de Vigo como imprescindible referente xeográfico para a súa biografía, foi vontade do Consello da Cultura por en pé un concerto ao gusto musical do homenaxeado, ilustrando o seu eclecticismo, apostando pola tradición, mais tamén pola contemporaneidade, e procurando ilustrar a relación de don Francisco Fernández del Riego coa cidade que o acolleu. O concerto ao que asistimos esta noite está protagonizado pola Orquestra Real Filarmonía de Galicia, dirixida por Massimino Zumalave, e polo coro de cámara Rías Baixas, que ten por director a Bruno Díaz González. A primeira obra que imos escoitar, a escena e intermedio de La leyenda del beso dos mestres Reveriano Soutullo e Juan Bert, foi estreada no ano 1924 e ten unha curiosa relación coa cidade de Vigo, por ser a música de apertura e peche das emisións da primeira radio aberta en Vigo alá polo ano 1934, formando parte, pois, da paisaxe sonora, da memoria musical e emocional desta cidade. A segunda obra do repertorio desta noite vai ser Concerto Grosso, do musicólogo e compositor Jesús Val y Gay, escrita en homenaxe a Johann Sebastian Bach no ano 1951. Val y Gay, músico admirado polo noso homenaxeado, ademais de ser tamén cense, foi, como a él, un dos membros do Seminario de Estudos Galegos, até o seu desmantelamento polo réxime franquista. A terceira obra é unha encarga do Consello da Cultura ao novo pianista e compositor vigués Brais González Pérez. O resultado é a Sinfonieta, creada a partir de 2 poemas escritos en homenaxe a don Paco e da súa cantiga tradicional favorita, que entoaba en moitas celebracións, a Miña Burriña. Consta de 3 movementos. O primeiro, Cabeleira de Néboas, sobre o poema de Salvador García Bodaño, recentemente falecido. O segundo, A Miña Burriña, a partir da cantiga popular. E, finalmente, o terceiro, Corazón do País, baseado no texto do seu amigo Xaime Isla Couto. Non podemos rematar esta presentación sen os agradecimentos á Fundación,
ao Consorcio de Santiago de Compostela e á Radiotelevisión de Galicia pola súa colaboración. Deixo finalmente, a modo de despedida, unhas palabras de don Francisco Fernández del Riego, extraídas do seu discurso de ingreso na Academia e que, referíndose ás xeracións anteriores á súa, hoxe percibimos de algún xeito cíclicas, escritas por alguén que é consciente de ser parte dunha cadea, onde o pasado vai relacionarse co presente, proxectándose cara ao futuro. Di así: a súa voz, con obra plena e excelente, está operando. Seguimos tendo viva esa raigaña, fonda, nutridora de novos e valiosos froitos, dos degaros e afáns deses homes esgrevios que andiveron polos camiños de Galicia con novo andar, estámonos alimentándonos en boa parte. Legáronnos ansia de conocemento e superación, vocación de loita sabida previamente desigual. E os homes de hoxe, o acatar e se erdo, son a millor proba da nobreza dos seus empeños. Moitísimas grazas, desfruten do concerto e, por favor, apaguen os móviles.